imos facer un xogo no que ides competir por equipos, xa vos colocastes como vos quixestes, os equipos que quixestes. Trátase de vir, expresarse ben oralmente, tratar de definir palabras que teredes aquí. Na imaxe que collades aparece unha ilustración e debaixo a palabra. Vos tendes que intentar conseguir que o vosso equipo adiviñe ou deduza esa palabra. Vale, ten dúas palabras, é un concepto que basicamente cando conviven dous idiomas... Bilingüismo? Non, dixen dúas palabras. Nun lugar hai unha que goza de máis prestixio. Lingua mayoritaria. Vale, pero que goza de menos prestixio? Minorizada. Vale. O galego sempre. O galego. En galego. Yo en mi casa y en todos los ámbitos utilizo el castellano porque es mi lengua materna, no porque no me guste el gallego o nada por el estilo, simplemente porque es mi lengua materna. Normalmente utilizo o gallego. O galego, sempre. Pode haber algunha situación como iso que te sale inconsciente, pero sempre utilizo o galego. A menos que haxa unha persoa que me teña que comunicar que non me entenda, sí. Dá igual que sexa un contexto formal, como pode ser no médico ou na casa, sempre. Sí, bueno, se me falan en castelán, depende con quen, falo en castelán. Depende da persoa. Pero, bueno, depende... Que a miña familia utilizo galego, pero, por exemplo, con compañeiros da clase que non son daqui, utilizo castellano. Que, por exemplo, teño un compañeiro que é de Cuba. Entonces, con él falo millor o castellano porque hai palabras que non entende. Por ejemplo, en la clase de gallego hablo gallego porque es lo que tengo que hacer y si tengo que presentar cualquier día alguna cosa y requiere que utilice el gallego, yo utilizo el gallego, no tengo ningún tipo de problema. Sí que en ámbitos más familiares o con mis amigos sí que uso el castellano porque es mi lengua la que yo siempre uso y estoy más cómoda. Sí, sempre con a miña familia, con meus pais, cos meus amigos. Único con alguén que non é de fora, pero si son todos de Galicia, aínda que me falen castelán, eu falo galego sempre. Esta é unha palabra que é cando, aínda que nós falemos un idioma acotío para determinadas situacións como ir ao médico ou este tipo de cuestións, cambiamos a outra lingua porque pensamos que é máis prestixiosa ou porque nos avergoñamos. É unha palabra nomás. Tipo, eu falo acotío galego, pero vou ao médico e comezo a falar de castelán porque penso que o médico, como é así máis prestixioso, só entendo castelán ou eu lle debo falar castelán. Pois, por exemplo, no médico sí que cambia bastante. Por exemplo, eu entro falando galego e fálame castelán e vou ao castelán. Pero inconscientemente, sin darme conta. Bueno, con algúns amigos, pero bueno, cos amigos igual cambio, pero volvo a cambiar ao galego. Pois se me veñen todos falando castellano, non hai un que fale galego, por instinto vaimos a lle falar o castellano. Aínda que ao final sei que vou acabar falando galego. Depende, se non o conozo, falolle en castelán porque supoño que el non é daqui, ou ela non é daqui, entonces non entenderá o galego, pero se sei que é de Galicia, falolle galego. Eu penso que non, eu penso que sempre falo en galego. No, por ejemplo, yo tengo muchos amigos que me hablan en gallego y yo les entiendo y yo les contesto en castellano, no cambio mi lengua ni nada. ¿Y ti consideras que ao contrario sí que pasa? Pues yo creo que a mí no me pasa. Por ejemplo, yo tengo muchos amigos aquí que me hablan en gallego y tenemos una conversación ellos en gallego y yo en castellano. Nunca me pasó que me lo cambiaran. No me pasó a mí. Depende, normalmente sí que cambio outra vez ao galego, porque é a lingua na que estou acostumado a falar, pero depende. No médico normalmente ou así, se é con alguén que che fala castelán todo o tempo, sigo falando castelán, porque
Sí, normalmente, se me falan castellán, falo en castelán. Se sigue sendo aquí, falo gallego. Dame igual que non entendan. O sea, van a entender que son daqui. Por moito que lle coste, van a entender. Eu creo que lle falaría galego. Claro, porque ¿sabes qué pasa? Que yo, me hablen en gallego o en castellano, no me fijo en lo que me hablan, la verdad. Y lo tengo como tan interiorizado que ya ni me fijo en si me hablan castellano o gallego. Yo les entiendo e les contesto en mi lengua. Porque eu non me dou conta. Eu cando cambio tal, non me dou conta. Tenme pasado de xuntarme aí con un grupo que fala castellano e empezo a falarlle galego. E sempre digo en plan, falas galego, non sei que. Sí. E ao final, por culpa destas cousas, a lingua vaise perdendo. Porque se nós non falamos galego en todos os ámbitos, parece que é máis importante o castelán, cando non é así. Sí, eu penso que... Só que eu non me dou conta, eu fago inconscientemente. Aos 5 minutos doume conta, pero claro, como xa empecé a falar castelán, non sei, pareceme como raro volverlle a falar galego. Non sei, eu falo galego. Se me falan galego, falo galego. Se me falan en castelán, eu cambio castelán, non sei. Si, a mí tamén pasa así, o sea, eu se me falan galego sempre contesto en galego, sempre falo en galego, pero se me falan castelán non sei por qué teño a manía de contestar en castelán, e iso é algo que non me gusta nada. O sea, a mí me gusta falar en galego, pero se me falan en castelán, non sei, acabo cambiando. Eu por lo menos non son consciente cando cambio, o sea, a mí eu estou falando en galego, non sei por qué, venme alguén falando en castelán e de repente estou falando en castelán pero sin darme conta. Pero por norma, sí. Pero por norma general sempre intento falar en galego. A mí pasa o mismo, en plan, se me veñen falando castelán, cambio, e hasta que estou un rato falando con eles non me dou conta. E teño o típico pensamento de, que estou falando castelán, e que pasaría se me falara en galego? En plan, como sonaría esta persona falando galego? Cosas así. En plan, se é que che ven primeiro falando a persoa nun idioma, pois sería, en plan, eu cambio, porque ao mellor non sei. Eu que sei, ao mellor non o entende, ao mellor non o fala, non o sei, eu cambio. Que non me dou conta, pero se me fala el primeiro, ou ela, o que fale eu cambio. Que se falo o primeiro, falo o que me dé a gana. En plan, basicamente falaría galego, pero... Pois eu penso que no instituto eu sempre falo en galego no instituto, sempre. A ver, eu por exemplo no meu caso, que normalmente non falo cos meus amigos en galego, cando falan para min sempre cambian de idioma, non sei por qué. Eso que estamos nun grupo, en plan, todos xuntos, cambian para o castelán. Que é algo como que está moi normalizado, en plan, depende de con quen fales, pois fales nun idioma ou noutro, pero... Eu teño pensado, oye, mira, hai certas persoas, por exemplo, ponlle aquí que teño 10 persoas, e hai 8 coas que falo sempre en galego, e outras 2 os que falo en castelán. Eu non, as que conozco que sempre falan galego, voulles falar en galego, pero chego al xunto as 2 do castelán e digo, hostia, estoulles falando en castelán. Non sei. Eu como persona que fala galego, estoulles falando en castelán, pero solo porque elas falan castelán. Eu teñolles preguntado aos meus amigos, en plan, por que cambian de idioma? Se entendo perfectamente. E sempre din que é como a manía de que estás escoitando falar castelán, pois que cambia sin querer. Cando non teño, sobre todo cando non teño confianza ou nunca falei con esa persona, así que se empezo unha conversación, empezo en galego. Se el me fala en galego, claro. Si cando vayas e te metas nunha clase que non conoces a ninguén, ti podes decir, non me conocen, vou falar galego, para que sepan que falo galego, que me falen galego de volta, porque eu non vou falar castelán. Pero é como ela, porque se ela fala castelán, eu conozco agora, vale, falolle castelán. Pois eu mismo, eu vou a Santiago agora, non me conoce nadie, digo, pois falolles galego, e espero que me falen galego de volta. É que cando coñeces a unha persona nova é moito máis fácil, porque como eu a ela conozco de toda a vida, ou a él, é como o idioma que levamos tendo sempre. Se coñeces a alguén, pois é como, se empezas a falar galego, pois ao mellor pasalles o mismo, cambia el tamén de idioma, pois a bola vai aumentando. A mí, de todas formas, pareceme super complicado, por exemplo, por situacións que vivín, que, por exemplo, ti ahora vas falando galego con unha persona, con calquer persona de ciudad, o sea, de verdad, aseguro, o 90% de personas de ciudad ti valles falar galego e vanche contestar en castelán. O sea, a min te me pasado, o sea, eu falolle e contéstame todo o mundo en castelán, e non son capaces de cambiar, porque teñen interiorizado falar sempre en castelán, falar cos pais en castelán, falar cos profesores en castelán, falar cos seus amigos e amigas en castelán, teñen interiorizado xa, e agora ti, por moito que intentes, se ti non tes interiorizado o idioma, ti por moito que intentes que outra persona fale, non vas a dar. Por eso é que eu penso que é importante darlle valor á lingua, basicamente. Que a xente sepa a importancia da lingua e que
e que aprenda pero que aprenda ben, que aprenda falando, non que, por exemplo, vaya a un examen, estudie tal, para examen de galego e fago isto en galego, non, que ti sepas usar a lingua é o máis importante, eu creo. Pero, en plan, eu non digo que solo con xente de ciudad, rollo, estás de festa, por exemplo, coñeces a alguén, en que idioma lle falas? Eu, en galego. Despois, sí, claro, se me cambio en castelán, eu teño xa a intuición de cambiarlle a castelán, que é o malo. Aunque non sexa xente de ciudad, ao mellor pode chegar a cambiar, non sei. Home, é moito máis fácil se estás, por exemplo, salindo de festa nun pueblo, que se ti lle falas en galego che contesten en galego. Por eso. Pero despois cando vamos á situación contraria cambia. Bob Esponja, La Hora de Aventuras... E a Ovella Xaun... Castelán. A ver, na maioría en castelán, sí. Vía dibujos de cadenas españolas, Clan, Boing, tal... Bueno, algunha excepción en galego, bueno, que ahora xa non hai tantos como antes. Doraemon, todo el mundo lo veía en gallego. Shin-chan en galego. Shin-chan todo el mundo lo veía en gallego y todos estábamos apuntados al Xabarín Club. O Xabarín Club. O Xabarín Club, bueno, poñían diferentes. Bueno, o Xabarín Club eran moitos dibujos animados. El Xabarín Club, todos estábamos apuntados al Xabarín Club. Y cuando recibías la cartita de feliz cumpleaños del Xabarín Club, eras feliz. O meu club medrouse en fin, iso é o que din. E hoxe preto de 140.000 rapaces de Galicia e do mundo inteiro teñen na casa o carné que os fai socios do club máis libre do universo. Pero antes sí que había un pouco máis, xa non era moito, pero un pouquiño máis que agora de dibuxos en galego na TVG ou na TVG2, pero agora sí que xa non teño moito acceso. É mellor teros en galego, porque así vas falar esa lingua, pero normalmente ti o que ves na televisión ou en calquera sitio é todo en castelán. E tamén me lembro moito cando emitían que eu era moito máis pequeno, entonces sí que recordo que na televisión pois había moito máis presencia de galego. Por exemplo, os rapaces pequeniños tiñan máis posibilidades, por así decirlo, de acceder a debuxos animados en galego que agora, que como xa dixen non eran moitas xa antes, pero bueno, ainda por encima a eso quitaron xa as poucas que había. Eu nacín en Cataluña e hasta os 6 anos casi, non me mudei a Galicia, entón eu de pequena veía ou casi todos os dibujos en catalán, aínda que, non sei, miña nai me pondría cousas rusas, porque é rusa. Por demais en catalán todo. En plan, é un debate que sí que tivemos máis unha vez meus amigos, tal. Sobre todo con Shin-chan, en que idioma veíamos Shin-chan? O Doraemon tamén. Sí, o sea, eu sempre me dou conta de cando falábamos, decíamos, non sei, porque a mí parecía, claro, eu que son galego falante, parecía extraño que todo o mundo, ainda que fora castelán falante, vía os dibujos animados en galego, todo o mundo. Pero eu non sei por que sempre os vi en castelán. Sí, é que é eso. A verdade é que non sei por que. Algúnha vez sí que teño visto o Xabarín e así, pero tampouco son moi consciente, máis do castelán que do galego. É que a día de hoxe eu non sei, en plan, non estou posta en dibujos animados, pero eu creo que hai poucas opcións para ver dibuxos en galego, non sei que sea en YouTube ou en plataformas así. Non sei se sigue botando Xabarín, creo que non estou segura. Mira por Instagram que había ahora como unha iniciativa de recolleita para volver a facer o Xabarín Club ou algo así, non sei, porque estaba moi... Pero é o único programa de dibuxos animados en galego. O resto, pois, son en castelán. Por que credes que se fai esta iniciativa? Para educar os nenos en galego e que aprendan o idioma dende pequenos, eu penso. Queremos unha canle Xabarín para que as nenas e os nenos poidan ver contidos en galego.
Instagram e Facebook. Instagram, consumo Twitter e consumo YouTube, WhatsApp. Estar por YouTube, por TikTok, despois as sociales de falar WhatsApp e Instagram, cousas así. Pero máis utilizo para entretenimento. Para conocer xente nova, para falar e comunicarnos cos amigos, para subir fotos. Pois para falar cos amigos, non sei, para ver historias de Instagram, que te enteras de tal, para nada máis, a verdad. En Twitch, por exemplo, si, fago a veces directos, en YouTube a veces teño algún directo. É o castelán para que me entendan, pero tamén teño algún directo en galego porque non me dou conta e falo, pero o castelán para que me entendan. A ver, as aplicacións teñoas en castellano, porque en galego non se poden poñer, porque Mireino e Instagram, por exemplo, non se pode poñer en WhatsApp, sí, pero que WhatsApp polo en galego e mezcla todo, mezcla castellano con portugués, está fatal posto. Pero despois se subo cousas e lle poño texto ou tal, pois suelo falar en galego, porque os meus seguidores son xente que conozco e pois son casi todos de Galicia. As historias de Instagram, por exemplo, as frases que poñen, eu veixos en castellano. Hai xente mellor así tal que salen en galego, pero cando quere poñer algo chulo ou tal, eu veixo en castellano. Mirando os perfis de outras persoas ou as publicacións, sí que a lingua minoritaria é o galego, creo. Sobre todo, non sabríase dicir a xente nova, porque a verdade é que a xente máis maior, incluso moitas veces, inda que fale galego na casa, sí que utiliza o castelán nas redes sociais. Supoño que polo prexuicio de pois é unha lingua que val só para falar na casa e o castelán para mostrar ao mundo. Pois pode ser. Que vexan unha persona que, aínda que sea galega, fale castelán e ves que tiña máis prestixio e cousas así, pois que te influencia a ti a poñer tamén as cousas en castelán e que penses que tamén che vai a beneficiar poñer esas cousas en castelán. Pero bueno, a xente pois que maioritariamente sigo se fala galego normalmente emprega o galego. Pues igual que en persona, a mí las personas que me hablan en gallego también me hablan en gallego por WhatsApp. Y las que me hablan en castellano me hablan en castellano, no cambian su lengua según en WhatsApp o en persona. No. Solo hai unha persona que falo por WhatsApp en castellano, sáleme solo, non dou. Despois doume conta e cambio por galego, pero así por instinto sempre lle falo en castellano, porque me fala ela tamén en castellano. Moita xente que en persona falache en galego, pero despois todo o que sube todo en castellano. Pois a ver, pensei que, non sei, a ver, tamén podría ser porque ao mellor a xente que o sigue, pois porque non fala galego, pero que é unha tontería, porque que tampouco que sexan famosos ou algo, entonces, pois a verdade non comprendo por que fan eso, pero... Sí, a ver, sigo maioritariamente xente que coñezo, principalmente, entón o uso do galego é maior, porque, bueno, a xente que me relaciono normalmente fala o galego, e non hai que siga así moita xente, pois, como decilo, do famoseo, por así dicilo, que moitas veces, inda que sexa en galego, sí que non utilizan a lingua. A ver, conozco youtubers gallegos, pero que no crean contenido en gallego. Y conozco así de humor, uno en Instagram que se llama Xurxo Carreño, que sí a veces incluye el gallego, pero tampoco porque intenta llegar como a toda España o a toda Latinoamérica, ¿sabes? Entonces sí que usa el castellano. Todo videoxogos é que é o que a mí me gusta. Todo está en castelán, menos a un streamer que vexo que fala en galego. É que hai moita xente, conozo varios streamers que son daqui de Galicia, pero claro, teñen que facer contidos en castelán porque non teñen audiencia se falan en galego. A verdade é que en Twitch non promocionan moitos canales así de outras linguas, normalmente é inglés e español, porque en Twitch existen as etiquetas, entonces ti posas a etiqueta de español e xa che poñen un montón de streamers en español, pero non hai máis etiquetas, só inglés e español. E non promocionan ningunha lingua máis. En YouTube non coñezco ningún youtuber galego. Sí, é que eu non conozco ningún youtubeiro, en galego ningún, creo. O sea, ese, el Xocas. E agora fala castelán. Pois castellano ou inglés, ainda que tamén sigo algunhas contas de galego, pero comparado cas que son
cuentas de blogs ou tal, pois son casi todas en castellano, incluso en inglés, pero en galego moi poucas. Hai unha rapaza, unha muller aquí de Galicia que está un canal que se chama Digo Cho Eu. Esa encanta os seus vídeos, vexemos todos, además sigo e... sí, esa encántame. Bueno, non digas bueno. Pero iso é posible? Bueno. Efectivamente, estamos ante o castelanismo máis presente na lingua galega, con diferenza abismal. Digo cho eu. En galego, por exemplo, chámase unha humor galego, creo que se chama. A ver, hai unha cuenta que se chama Escritos en Galego, que poñen frases e tal en galego. Despois había unha que era... é que non me sei os nombres, pero había unha que subía frases tipo como din no resto de España versus como din en galego. Entón, en galego poñían refrás galegos, frases galegas, expresións e tal. Despois tamén hai unha que é Instagram en galego, non sei, ou algo así, que tratan de conseguir que Instagram se poña en galego. Pois non sei, algunha máis habrá. Sí que hai xente que fala en galego, ademais, por TikTok como que defende a lingua. Pasa a defender a lingua. Hai unha rapaza tamén que se chama Uxía, non sei o apellido. Defende a lingua, os vídeos tamén me gustan moito, por como fala. Depende da red social, eu creo. Eu, por exemplo, en Twitter, penso que depende do tema tamén. Normalmente en Instagram pois utilízase máis o castelán, por así dicilo, pero hasta a propia xente que fala galego. En Twitter pois a xente tamén escribe en galego, pero o galego sigue estando moi discriminado nese ámbito. Aparte, o típico desto de vas aos axustes do teléfono ou do Instagram para cambiarlle o idioma, podelo poñer en catalán, pero non podes poñer en galego. E se o queres poñer en galego, pono en portugués. Pois non, pono en galego. Non sei. Sí, está como moi discriminado. Está como máis normalizado, por así decirlo, o catalán ou euskera que o galego. E son iguales. Están á mesma altura, igual que calquer outro idioma. Netflix, non? YouTube, sí, bastante. Consumo Netflix e tamén Twitch un pouco. Suelo ver series e pelis e tal, e os vídeos que tamén vexo en TikTok. En YouTube non, pero en TikTok sí. Mais ben en plataformas digitais. En YouTube, máis entretenimento. Superhéroes. Programas. De guerras. Series tamén, suelo ver series e películas e tal, pero en galego. Pois a verdade é que tampouco sei onde atopar series e películas en galego. A única serie que coñezo que teña algo de galego, pero non está totalmente en galego, é Fariña. Como Fariña, que incluyen algunhas frases en gallego, así. Series en galego son as que máis me gustan, as típicas que, eu que sei, Mareas Vivas, Pratos Combinados ou Padre Casares. Sí que vi una serie en gallego, sí que la vi con mis abuelos, hombre que no, todos los episodios, Serra Moura. Claro que sí. Sí, claro que me gusta, es una super serie. En uns anos eu vía unha con miña nai que se chamaba Dalia a Modista, que botaban na galega e gustábanos moito. Da miña idade moi pouca xente o ve e non adoitan ver series en galego, pero non sei, a min chámanme moito a atención e parece unha gran oportunidade que as haxa, porque xa que cada vez hai menos series en galego, pois polo menos darlle valor ás que se fixeron. Matalobos, sonache de algo? A ver, sí, eso sí que me sona, pero non, nunca me puxen a vela. E non che pica a curiosidade? Non, a verdade que non, porque non é do meu estilo, do que me gusta. Por exemplo, Fariña gustouche? Sí, a mí gustou. E sabes máis ou menos de que vai Matalobos, por exemplo? Non teño ni idea. E se che digo que vai do mesmo tema? Pois a mellor vexo. Tampoco es que hubiera muchísima publicidad como para enterarte de que la iba a ver, o por lo menos yo no la vi. Igual sí, pero yo no la vi. Y no me enteré, no sabía que existía esa serie, no sabía dónde se echaba, no sabía nada. Simplemente me enteré gracias a mis abuelos. O primordial, para min, como xa dixen, o uso do galego, porque case non se fan ou emiten series en galego, e supoño que pensando no pouco público que pode ter, pero, ainda que non estou moito de acordo con isto, o galego sirve para comunicarse con millóns de persoas, de falantes, ainda que non falen galego, a comprensión está aí, por exemplo, os falantes de portugués. Claro, que por exemplo, algo que me encontrei en Movistar Plus, que é parecido a Netflix, pois hai algunhas series que están en catalán e tes a opción de velas en catalán,
ou en castellano, que sería doblada. E despois os subtítulos e tal, tamén hainos en castellano, en inglés, en catalán, en vasco, en non sei que, pero non me deixan poñelos en galego, e non sei por qué. Pois o principal, o desconocemento. Non temos ningún conocimiento de que pode haber entretenimento en galego, sempre nos imos ao castelán e a outras linguas, sabendo que na nosa comunidade hai o mismo que hai fora, que deberíamos de saber o que hai, que para algo estamos en Galicia, non? O desconocimiento. Ver series e pelis, pero a maioría poñoas en original e a maioría como son americanas, pois en A min pásame igual que Sandra. No, eu non, en plan, eu depende. Hai veces que normalmente vexo españoladas que non me gustan, pero enganchan máis. Despois hai veces que sí que vexo, pois eu que sei, anime ou dibuxos animados, pero tampouco hai a opción de galego, porque eu creo que se a houbera, poderíos ver. É que tampouco se lle dá visibilidade. Non se mostra. Se vai, non se mostra. Por exemplo, ti tes coñecemento da existencia do Sabor das Margaridas, que imagino porque está en Netflix. Coñeces esa serie porque está en Netflix ou soubeches dela por outra vía? Eu souben dela porque sigo a Rebecca Stones, que fai, non sei de que personaje fai, pero miro os seus vídeos ás veces. Como a sigo en Instagram, apareceume la de mira, salín en esta serie, está en Netflix, mireina. Despois dime conta de que en plan, había unha polémica que a doblaron en castelán cando é original en galego, o sea, podías poñer subtítulos, non pouco pasaba nada. Tedes coñecemento da ficción que se fai? No, que va, eu ningún, sinceramente ningún. Adoito escoitar música sobre todo folk, por así decirlo, sí. Feita en Galicia, claro, e en galego, pois Xavier Díaz, Xisco Feijóo Trío, agrupacións, contido que partillan en galego certas agrupacións como poden ser Xacarandaina ou o Fiadeiro, etc. Cantigas, agarimos. Tamén ser sincera, a música en galego non suelo escoitar. Se escoito música tradicional e despois música en inglés ou en castelán. En inglés, electrónica. Requetón, pouco máis, requetón antigo. Sí, pero en galego sí que non, en español tampouco, só escoito en inglés. Lo que más escucho es pop. Y a veces cuando me da por la vena, el flamenco. Sei que hai tipos de música en galego, moitos tipos, pero máis ao que eu me vou é máis ao tradicional. Música en galego así non me gustame. A música así das pandeiretas. Que entendes ti por música en galego? Folk e tradi? Sí. Tipo, música tradicional de muiñeiras, xotas, todas estas. Sei que hai máis música rock, música folk, música de todo tipo, pero máis ao que me vou é a tradicional. E en galego coñeces algo dese estilo? Algún así. Escoita música en galego tamén moi pouca xente, creo eu. Quizáis tamén por... non sirve como xustificación, pero moitas veces por descoñecemento. Seguramente haya un millón de cosas que me gusten y no las conozca o no sepa de ellas, seguramente. Non sei o que pode haber en galego en música. O que me ven á mente só son música tradicional, nunca... Foi que non sei dicir, nunca busquei, ni nunca se me dou por mirar se hai música rock ou música... Sei que hai, pero por buscar non se me dou. No, porque ¿dónde lo veo? ¿Dónde lo puedo ver anunciado para enterarme que lo hai se non me pongo yo a buscarlo? Moitas veces non valoramos pois a música que temos aquí, que é tan apta como a de outra a daqui, ou ainda que non sexa música daqui, pois feita aquí. É polo descoñecemento. Fai como un ano, en cuarentena, creo que foi, descubrín pois un grupo en galego que a verdad é que está moi ben, en plan, escoitos moito, chamase Berto. Pois, desde que empecé a escoitalos, ainda fun a un concerto deles e tal, genial. Empecé a escoitar máis música, que tampouco se coñece, teñen moi poucos
seguidores, por así decirlo, pero é música que está igual de ben que a de en castelán, incluso está mellor. Que idea tedes de música en galego? Véndese a película de Muiñeira, pero non é así. Hai moito rap en galego, hai moito trap, hai moito, incluso reggaetóns, poderíase chamar. Hai música igual que en castelán, incluso pop. Non sei, solo que non se coñece por descoñecemento. Pero que nos, en plan, hai moitos... Si dis música en galego, sí, tamén solo che aparece na cabeza Muiñeira ou que sei, Xavier Díaz. Pero, non sei, por exemplo, eu sí que escoito, non bastante, pero en plan que hai algúns artistas que molan. Eu sí que escoito bastante. En plan, eu que sei, Berto, ou Boyanca Costova, ou Sés, ou que máis? Ortiga. Ese. Pero é o mismo que Boyanca. Xa. Pero está en solitario. Vale. Sí, escoitamos música en galego. Que? Bueno, eu a verdade é que coñezo música en galego, a máis fomos xuntos ao concerto de Berto, porque a min Berto descubríronme, a min a verdade que Berto gustoume moitísimo. E a verdade é que pouco a pouco, polo menos, xa vas coñecendo máis artistas en galego, vas escoitando, vanche gustando, e que eu penso que todo isto é descoñecemento. Porque eu penso que está tamén un lado como a outro. Non? Home, sí. Claro, é o descoñecemento, basicamente. Sabedes onde buscar? En Spotify, supoño. É como? Pero non hai unha playlist Non é buscar música en galego. Top 50 Galicia, non hai. A ver, eu penso que hai grupos que sí que se coñecen, en plan, por exemplo, que sei, Heredeiros, pois é un grupo que é coñecido en Galicia, sí. E despois, pero mayoritariamente hai cantantes en Galicia que non cantan en galego, en rap sobre todo. Hai algúns que sí, pero non. Estes como se chaman os que... Hearth, yo que sei, hai muchos. Novedades Carmiña, esos cantan en galego? Non. Por exemplo, a hora de ler, que eu sei que a ti gustache moito ler, en que idioma les? En castelán, en inglés. Pero porque tampouco os libros coñecidos normalmente fanse en galego, ou moitas veces os de galego pois pásanos ao castelán. Non sei para qué, pero bueno. Eu creo que só leo en galego cando son os libros obligatorios. É que eu podo contar as veces que lín libros en galego cunha man. Si, eu penso que ten que ser por falta de promoción, sí, sinceramente, porque eu teño leído, ora, por exemplo, en galego podemos ler libros optativos e todo, eu estou lendo libros optativos e leí moitos libros en galego tamén. Eu comparo moitos libros que lín en galego con algúns en castelán e digo, hostia, pero se os de galego están moito mellor, son moito máis interesantes, enganchante moito máis cos de castelán, e este que é de castelán é super conocido, e este que en galego non conoce ninguén, está moi ben. Sí, hai libros en galego moi bons, ao igual que en castelán, pero é que o idioma non ten que ver. Eso é polo descoñecemento da xente, dos libros, da boa literatura que temos en Galicia tamén. Saber, eu penso que é unha lingua moi bonita e gustame moito porque é a lingua do sitio onde nacín e pareceme genial que tiñamos unha lingua propia na nosa comunidade, además do castelán, porque non sei, porque me fai sentir que son parte de un lugar especial. Pois que debemos, que a xente se tiña que concienciar máis en falalo e preservalo, porque ao fin e ao cabo é un dos rasgos fundamentais que nos caracteriza como nación. Yo pienso que el gallego sí que es una lengua que cada vez se habla menos, no sé por qué. Ahora, lo he dicho muchas veces, a mí me hubiera gustado hablar gallego, en plan, no me hubiera importado, o sea, no me hubiera importado, a ver si parece que estoy diciendo algo malo, no, joder, simplemente mi madre y mi familia materna no son de aquí y entonces en mi casa de siempre se ha hablado castellano y yo hablo castellano por eso, no por otra cosa. En cambio, la familia de mi padre habla gallego, ¿sabes? Y no sé, el gallego a mí me parece una lengua bonita, elegante. Sí, a ver, eu penso que é útil igual que todo o resto das linguas. Ademais que, se falas galego, as persoas que falamos galego, pois tamén adoitamos falar castelán. Entonces, se falas castelán e falas galego xa vas ter moita facilidade para entender
outros idiomas como o portugués ou idiomas que proveñen do latín. Sí, para min é totalmente útil, porque é a lingua que máis utilizo. Eu estuve en Portugal e a verdade que falei galego e entendíanme ben, entonces seguínlles falando en galego. É a verdade que moi ben. De la lengua gallega, creo que no hay ningún motivo para no sentirse orgulloso de ella, la verdad. Estoy tan orgulloso como del castellano. Me parece que las dos lenguas tienen la misma validez, sirven para lo mismo y me parece que las dos son totalmente aceptables y hay que sentirse orgulloso de lo que eres y la lengua que hablas. Aquí en Galicia sí que vale para moito, e fora, ojalá que tamén valera para tanto, pero a xente ves que fala castelán e outras linguas, ti falas en galego e ao final non é por dicir que non sirva para nada, pero non che van facer xa o amago de entenderte, xa che fan para que lle fales na súa lingua, van deixar o galego apartado, ao fin. A min eu penso que o galego é unha lingua moi importante, moi valiosa, porque ten moitísima historia e tamén aparte pode servir para comunicarte con outros tipos de persoas de diferentes países. Por exemplo, todos os países da lusofonía xa é moito máis fácil que poder comunicarnos con eles, porque eu acórdome que nos explicaron que tiñamos un 70% de palabras comuns cos países da lusofonía. Xa é algo que, ainda creas que non, que un idioma en parte super bonito, axúdache moitísimo a hora de poder comunicarte con xente de diferentes países. A mí parece un idioma en plan máis, pareceme moi bonito, lógicamente, de Galicia, é o noso, pero tamén agora teño escoitado que a hora de falar italiano, por exemplo, tamén axuda moito. Pode abrir moitas portas, que ao mellor en España como tal non está igual visto como catalán ou euskera, pero é un idioma máis e debería de estar igual de normalizado. Pois eu penso que é un idioma como outro calquera e que é a lingua do noso pobo e que se está perdendo. Así que... Nas cidades iso que xa non se leva, que a moda agora é o castellano. A xente ves que falábache en galego, en galego, e ora, por irse para a cidade, falache en castellano. Jolín, se falache toda a túa vida galego, por estar na cidade, pois sigues falando gallego, que máis dá? Sigues estando en Galicia. A ver, creo que aumentou moito o uso do castelán, como digo, xa se aumenta en Arzúa, pois non me quero imaginar nunha cidade como a Coruña ou Vigo, que xa nada. Claro, empeza cunha persona, vaise para a cidade, empeza a falar castellano, venche outro, influenciou por este, acaban todos influenciando e acaba desaparecendo. E vai en ciclo, iso. Perdendo unha lingua, non se debería deixar perder ningunha lingua. En Galiza deberíamos saber falar casi todos o galego, non? Yo creo que antes se hablaba mucho más gallego que ahora. Sí que noto que cada vez el gallego es más hablado por personas mayores que por jóvenes, y también el abandono del rural, que está siendo mucho más grande ahora, yo creo que influye, porque quieras que no, y aunque parezca un prejuicio y todo, en la ciudad se habla mucho menos gallego que en el rural, y yo creo que eso también influye. Ao fin e ao cabo sentes unha presión, se todos o falan e ti non, pois ao final, pois igual si que acabas mudando de lingua. Solo que isto que se quedan extrañados, ao mellor un grupo que fala castellano, empezas a falar galego, notas que tes moito acento, e che din, falas galego, que non sei como así. Sí, falo galego. Como hai que saber falar castelán, haberá que saber falar galego, non? Creo que las dos son totalmente compaginables y... No sé, es eso, creo que las dos son compaginables. No tienes por qué dejar una por hablar otra y ya está. É unha identidade que ti tes, é algo propio, é algo que deberías de falar. Vai acabar desaparecendo. No, a mí no me gustaría que desapareciera. Es una riqueza que tienes tú como gallego. Es una riqueza que tienes tú. O sea, nadie más la tiene. ¿Qué podemos hacer? Pues, hombre... estaría bien empezar por hablarlo. Lo que pasa es que, joder, yo no quiero que desaparezca y es contradictorio, porque yo hablo castellano, pero es como
mi lengua y me cuesta ahora cambiar al gallego. Sé hablarlo, lo entiendo, sé escribirlo, ¿sabes? Pero no lo hablo. No lo hablo todo lo que debería, a lo mejor, para que no desapareciera. Pero, bueno, sí, estaría bien empezar a hablarlo para que no desapareciera. Vai acabar desaparecendo. Ao mellor non ao 100%, pero quedará nas casas e pouco máis. No ámbito formal desaparecerá ao 100%, casi. Eu penso que non pode desaparecer, que non vai desaparecer, porque é unha lingua moi importante, unha lingua que está, o sea, que está nas nosas vidas, creámoslo ou non. O sea, aínda que haxa por... o que sí, a ver como me explico. Claro, ao mellor eu desde o meu punto de vista que vivo nunha vila e que sei que todos falamos galego, o sea, todos, o sea, a maioría de xente comunicamos entre nós falando en galego. Pero claro, se me vou por unha cidade, ao mellor cambia o conto totalmente, o sea, cambia todo. Falan todos en castelán, pero eu penso que aínda que non que hai que impulsar a lingua, que hai que facer que a xente se dé conta de que é moi importante e que temos moita suerte por ter unha lingua propia e que non a podemos deixar perder, sinceramente. O sea, non sei, eu vexo así. Pero é algo que non depende de nós. Eu penso que se acaba perdendo no ámbito formal, ao fin e ao cabo, a maioría de xente quedará como na casa, será unha lingua de andar por casa, como quen di. Se non ten impulso, pois, por parte do goberno ou, eu que sei, por exemplo, nos institutos, en sitios así máis públicos, en algún momento non terá ningún valor. Pois eu opino que o traballo temos que facer nós, pero a cousa é que non é o mismo que os, por exemplo, 20 que somos na clase de Arzúa teñamos fillos e que lles enseñemos a nosos fillos que outros 20 de Coruña que non lle vai enseñar nin o primeiro. Entón, non sei, é bastante desequilibrio o que hai entre un pueblo, o sea, un pobo e unha cidade, así que non sei. Eu creo que se está perdendo e que a xente non é moi consciente desto. En plan, que lle dá moito igual. Sí. E que crees que podes facer ti pola lingua? Eu, por exemplo, que non son galego falante, pois empezar a falalo. Sí. Educar as teus fillos en galego. Intentar concienciar a xente do teu entorno, pero pouco máis podes facer. Porque telo que facer a nivel pequeno. E crees que iso é pouco? Non. A ver, se todos fixéramos o mismo, ao final, pois todo o mundo acabaría falando galego. Sí, entonces sería bastante. Pero faltaría tamén, por parte do goberno, da xunta e tal, pois faltaría esa parte. Por exemplo, miña irmá fai pouco tuvo un fillo. E o marido falalle o rapaz en galego e miña irmá falalle o rapaz en ruso. Non lle enseñan castelán, porque saben perfectamente que iso vai non aprender solo. Despois, ao fin e ao cabo, o galego sigue xogando agora o papel de que só fala a xente independentista ou a xente nacionalista, todo eso que se di, que eu non penso que sexa certo. Se chegamos a ese punto, sí que vai cobrar ese papel ao 100%. Solo pensarase que só falan os nacionalistas e os abuelos, pero... Que as persoas con máis poder, entendes? Os que están arriba, lle den máis representación, que sí, empezando por aí, despois seguindo, por exemplo, nos institutos, moitas asignaturas que se deberían de dar en galego, pois darse en castelán. Hai moita xente fora de Galicia, incluso fora de España, que ten o galego ou que teñamos máis dun idioma nun país pois como algo superbonito, algo como especial. Ao mellor a propia xente de España ou de moita xente de Galicia incluso, pois non o aprecia tanto, pero fora de España, sí. O típico comentario ese de ai, que riquiños, habláis como cantando, no? Sí, no, eu creo que en España non o aprecian. No. Pero fora de España, sí. Sí, eu penso que sí, o sea,
Aquí non, pero que un país teña tanta diversidade lingüística é algo bo, pero aquí non se ve como bo. Eu teño a teoría de que aquí en este país todo o que como amenaza a España xa é malo. Bueno, é que non sei como decilo, pero todo que non este, pois, É que se salga un pouco, pois, é que a lingua non é unha amenaza, porque é algo de todos, a nosa lingua, o sea, o galego é algo de todos, o catalán é algo de todos, o vasco tamén é algo de todos, o sea, ti por falar vasco ti non vas fastidiar a nadie, o sea, que máis lle dá a unha persoa que sei de Madrid ou de non sei, ou de Sevilla que fales outra lingua. Eu creo que ven como que temos máis poder, por así decirlo, en plan, poder non tampouco, pero máis... É algo que lles ten que enorgullecer, que no seu país haya tanta diversidade lingüística, ademais. Pois non sei, pero a xente fora das nosas autonomías pois non lle parece, porque de verdade, se encontras un madrileño fijo que di os galegos, que son moi cerrados, os vascos, terroristas, e os cataláns, indepes, pois nada. Brutos, galegos. Verdad.